CEIP Torreilla. Benvidos a Radio Carcamán. No informativo de hoxe imos vos contar unhas noticias moi interesantes. Somos Daniela, Noela, Lucía, Alex e no apartado técnico eu, Martín. Agora deixevos cas noticias. Este 22 de febreiro no Salvador Otero houve un festival de goles na xornada de fútbol céltica contra o Barco. O resultado acabou cun 3-5 favorable ao Barco, que aínda que gañaron lle sacaron unha tarxeta vermella directa a Anxo. O martes 24 tivo lugar a xornada de portas abertas para o novo alumnado. Foi de 4 a 5. Tamén, o martes 24, o alumnado de sexto acolleu no noso cole o encontro de xogade entre as 10 e a 1:30 aproximadamente. O mércoles 25 foi o turno de terceiro, que acolleu no noso centro o xogade entre as 10 e a 1:15. Pasámolo moi ben e foi moi divertido. Esperamos que se volva a repetir. O 23 de febreiro foi o día de Rosalía de Castro e o alumnado de Educación Infantil traballou a conmemoración dela facendo unha ofrenda floral no mural de Rosalía recitando uns poemas. Dende o equipo de dinamización da lingua galega poñeran música relacionada con esta conmemoración na nosa megafonía. Hoxe temos no noso cole a Sabela Núñez Singala, que tendrá unha charla co alumnado de sexto sobre o seu libro, O agasallo de Aña. Agora deixámosvos cunha entrevista a Sabela Núñez Singala. Ola, hoxe imos entrevistar a Sabela Núñez Singala, a autora de O agasallo de Aña. Benvida ao noso cole, Sabela. Cantos libros escribiches? Pois non demasiados, máis que libros completos, escribín así colaboracións en libros colectivos e completos, pois un par deles, O agasallo de Aña e outro que se titula Relatos en potencia. Cal foi o libro que máis tardaches en escribir? Pois este, do agasallo de Aña. Cal foi o que máis che gustou? Pois penso que tamén o agasallo de Aña vai levar os Óscars todos, os Goyas. En que te inspiraches para escribir o agasallo de Aña? Pois inspireime na vida mesma, na educación, quizáis dos meus fillos, que me preocupaba moito pois que les visen, entendesen que había outras nenas, nenos que tiñan necesidades, como a eles, ou ás veces maiores, e que se podía colaborar e se podía axudar para facer un pouco máis felices aquelas crianzas e ao mesmo tempo eles pois tamén ser máis felices, estar máis contentos coa satisfacción de axudar. Cantas veces viñeches a este colexio? Pois 4 ou 5, penso. Desde que erades moi pequeniñas. Canto tardaches en escribir o agasallo de Aña? Pois contando así todos os tempos, desde que tiven a idea, pois ao mellor 4 meses, máis ou menos. Cal é o teu lugar favorito para escribir libros? Pois no meu escritorio, na mesa na que normalmente pois traballo ou preparo as clases, pero cunha venta adiante e onde se pode estender a vista hacia o campo. Tes todos os teus libros coa editorial Galaxia? Non, só este. Por que escolliches a Xosé Tomás para que fixera as ilustracións? Pois non o escollín eu, escolleu no a editorial Galaxia, que decíades antes, propúxome a min se me parecía ben vendo as súas ilustracións e como traballaba, e a min pareceume moi boa idea, claro. Coñecino así, a partir da ilustración do agasallo de Aña. Quedounos unha dúbida. Como se di o nome da nena? Ania ou Anya? Aña, así como se fose un ñ, máis parecido a un ñ. Grazas a todos por escoitarnos e grazas a ti, Isabela, por concedernos esta entrevista. Adeus. Moitas grazas a vos. Radio Carcamán, a radio do Colexio CEIP Torreilla.
Ola, somos Carme, María e Cristina e hoxe vamos a contarvos unhas noticias e un especial do 8 de marzo. Cineclub entre cortiñas. O xoves 12 ás 8 da tarde proxectarase Sorda, de Eva Libertad. O venres 20 ás 8 da tarde proxectarase Flores para Antonio, de Elena Molina e Isaac Lacuesta. As dúas películas son do 2025 e gañaron premios na última edición dos Goya. Por outra parte, o luns 9 de marzo, no auditorio, ás 12 menos cuarto, actuación da compañía Tropa de Trapo para todo o colexio, organizada no Concello. Unha proposta de narración oral e música en directo, con contos e cantos de mulleres de todas as idades, contando as súas historias, todas distintas e cada unha coa súa voz propia. Unha nena que trata de mediar nunha pelexa entre lagartos, dúas mulleres que axudan a parir unha vaca, unha nena pequena que salva ao seu pai do esquecemento da morte. A historia de Kinshasa, a elefanta máis bella e sabia de África que aconsella e axuda a resolver os conflictos entre animais. O poder do amor e da memoria, a importancia do bo trato entre as persoas. A loita contra a violencia machista e a igualdade entre homens e mulleres. A resolución de conflictos mediante o diálogo. Son algúns dos temas que imos atopar nesta proposta de contos e música da compañía Tropa de Trapo. Que ben o imos pasar! Agora o Día Internacional da Muller, celebrado o 8 de marzo, é unha xornada global de loita e reivindicación pola igualdade real de xénero, os dereitos das mulleres e a erradicación da violencia machista. Conmemórase para recordar a loita histórica das mulleres traballadoras, reflexionar sobre os avances logrados e exixir a eliminación da brecha salarial e de xénero na segunda Conferencia Internacional das Mulleres Socialistas realizada en Copenhague en 1910. Clara Zetkin propuxo e aprobouse a celebración do Día da Muller Traballadora o 8 de marzo. As mulleres da Arousa tamén loitan polos seus dereitos. Imos contar dous exemplos, un que sucedei hai máis de 3 décadas e outro máis recente. En agosto do ano 1979, 100 mulleres pecháronse na fábrica de Odosa para exixir os dereitos laborais que lles correspondían e denunciar os graves abusos que sufrían. Algunhas delas fixeron folga de fame, traballaban horas e horas, pero non estaban dadas de alta na Seguridade Social. Moitas levaban traballando dende que eran nenas, sen dereitos, e se eran despedidas non poderían cobrar a pensión de xubilación, polo que quedarían na pobreza absoluta. Toda a vila acabou por volcarse con elas. Levaron a súa loita ata o goberno autonómico e foron incansables, aínda tendo todo en contra. Despois de 2 meses de loita, acadaron os seus obxectivos. Venceron. Todas as traballadoras quedaron protegidas e coas súas correspondentes pensións. Hai un documental que recolle este feito histórico na Illa de Arousa. Chámase Doli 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 coas conserveiras. Rexistro de traballo dirixido por Uki Permui con entrevistas a aquelas mulleres loitadoras. En 2016 nace Mullerasas de Arousa, un proxecto centrado en temas de interese para as mulleres locais. Ao longo dos anos converteuse nun espazo para discutir e formular propostas para modernizar a situación da muller da Illa de Arousa, levando a cabo accións importantes como a creación dunha mesa de muller e elaboración de propostas para o primeiro Plan Municipal de Igualdade e Organización da Marcha Feminista o 8 de marzo de 2019. Iniciativas como esta axudan a fortalecer a igualdade de xénero e tamén promoven o cambio social. Ademais, proporcionan un lugar onde as mulleres poden expresar as súas inquedanzas e colaborar na creación de solucións para as súas necesidades. Dende aquí, mandamos un saúdo a todas as mulleres da Arousa de Galicia e de todo o mundo enteiro.